Aquí comienza. Desde Carballiño, con humor. Con José Manuel Campos. Bo día, ti cando ves sempre traes algo, non? Buenos días, Marta, buenos días, amigos ointes de Radio Carballiño. Fai calor, Veña, fai un pouco de calor. eso será no Iriso. No. Aquí só temos 45 grados, máis ou menos pola sombra. Muller tanto non, pero bueno, pero fai calor, pero que ben, non? Que ben. A min encanta o verao. A mí tamén. Vai calor, as mulleres andades máis lixeiriñas de roupa. Tamén. Os homes tamén levades as rodillas ao aire. Os homes os que están vos, que eu non entendo moito deso, van aí marcando musculitos e tatuajes, enseñando a pantorrilla. E os que están como a min, pois metemos tripa e hinchámolo o peito. Llevar facer, cada un deféndese como pode. Que exagerado, Eche verdad, eche verdad. Pero respirades. Pero eso pasa... sí, Pero de vez pasa en ya a cando. todos, pero pasa ya a todos. E dos que levan tatuajes, son así con musculitos, esos tamén... Meten tripa. Meten tripa, sí. Dios mío querido. Acordaste do outro día que pinchaba as rodas? Mira, se soltamos todos os que metemos tripa ao aire a vez, Mi madriña. Buah. Aquelo pode ser lo que el viento se llevó ou máis. No, pero é bonito, a hojiña está ben no seu tempo, pero é bonito que faja calor tamén, non? Hai que poñerse morenos. O que pasa que podía vir un pouco repartido, non? Como dimos vellos, nin tanto nin tan pouco, ven isto así, bueno. Pois en o que fin. nos queda, Nada, hai que ir ás terrazas e refrigerarse, e unhas, bueno, que lle guste a auga, o que lle guste unhas cerveciñas, eu que sei. Xa sacaches a roupa de verán, entón? Eu a roupa, mira, eu sou moi versátil. Camisa de manga larga, de bravo remángome. Pantalóns cortos non poño porque a verdade é que teño unhas pernas que non valen para ver. Bueno, home, será pa tanto. Non, entonces non hai moito que lucir. Bueno, pero os calzoncillos de cuello vuelto quedarán na casa. Pero digo. Marta, eu aos meus anos xa non vou... dis que quedarán na... pensei que... No, pensei que Digo, me ibas de a cuello decir... vuelto por o tema do frío e demais. Pensei que me ibas decir se os leva, porque agora hai esta moda nova que levan os chavales da hora que van enseñando o calzoncillo, sabes? Sí, sí, levan o sí. pantalón alá no fondo do cu, van enseñando o E calzoncillo. non lle caen. Eu non non lle sei, caen, eu non- Eu non sei que leva aí, non sei se os pega con un chicle, non sei, pero non lles cae. Eu tamén fun novo. Pero non levabas os pantalóns así, non, seguro. a ver, daquela había outras modas. Había, daquela, acordo meu cando era así a miña época loca. Daquela era cando salir ao George Michael con aquel famoso pendiente que era un crucifixo invertido. Ese tupé, esa hasta barbiña. puñera eu un, Dios mío. Non me que digas. espero que non este oindo miña nai o programa. Levabas un pendiente? No, levaba e quitaba antes de chegar a casa porque se non podíamos arrancar, moi fácil, pero bueno, eran as modas que había, non? A melenita, tipo os chichos, a melenita, que sí. Bueno, hai modas. Hai modas, bueno, Agora hai a hai moda de modas. andar cos pantalóns colgados no fondo do cu, pues mira, vale, justa eles, para min está a maravilla. O malo se lle pos as chaves, fillo. Como sean as chaves como as que teño eu, acabas Sí. cos pantalóns nas rodillas. Hai un Como mínimo. Hai un cantante portugués que seguramente moitos conocen, que é Kim Barreiros, que é Sí. o famoso inventor da cabritiña, que ten un día poñemos unha canción de Kim Barreiros, e ten unha canción que bota unha frase destas portugueses que di: "E máis é ben certo que corra máis unha muller coas saias en riba que un home coas calzas en baixo." Depende da presa que leves. Claro que sí. Aparte, bueno, hoxe como todos os días temos que felicitar a uns poucos, non? Que están de santo. Sí. Que santos hai hoxe? Pois mira, temos a San Benón, San Benón.
Yes. Era un santo que tiña as venas moi gordas, non? Moi grande, moi grande. Digo, San Benón. San Quirico. San Quirico, o patrón do galiñeiro. A ver quen lle tosía. Tiven eu un quirico que escarallaba as plantas todas a miña nai. Era dos que picaban a maior. Sí, había que cortarlle as puntas das plumas, se non voaba, botabas xa a cara, era un fenómeno. Son pequenos pero peleos. Pero matós, É como estes cas pequeniños que ven un grande. E bueno, moche poña a pata encima la vai, pero sí, son... Eso sí, cando se lle rebota un pouco grande, Sí, claro, pero a historia bueno. queda pequena, non? Pero son valientes, os quicos igual, Os quicos, un quico peligroso fai retroceder un capón grande, Cuidado. Sí, Pois sí. hai que telo en conta. Non sei se é o caso do santo de San Quirico, pero... Bueno, pero hai un santicón. San que? Ticón. Santicón de marisco. Ese mismo. Faino moi ben a miña veciña. Mariflor. Xa, Mariflor. Bueno, Mariflor, no restaurante Esclavo fai un salpicón riquísimo. O Moi- santicón non sei. Moi ben non, fai o millor. O millor, sí. Sí, señor. Dou fe. Damos fe, verdad que Saludo Mariflor, se estás hoy. sí? Sí, que nos está escoitando todas as semanas. E o Pepe tamén. Os dous. Pois un saúdo para o restaurante Esclavo. Moi boa xente. Depois xa pasamos por aí a pedir a... os dereitos de publicidade. Ah, por certo, tes máis fans. Teño máis fans. Sí. Bueno, milleiros. Pero hai unha persoa que te sigue sempre, Pepe de Spacuars, que sempre está aí seguíndote, escoitando o mira que cara acaba de poñer. É el quen me sigue. A sollería. Eu vi unha sombra detrás miña e Era el. Quen será? É o Pepe. Pois o Pepe que anda aí Bueno, pois un saludo escoitando. para Pepe tamén. E para Luísa. Pois dous. Por dous. Mi má, imos saludar ao Carballiño todo. Bueno, poquinho a pouco, non? Bueno, a ver se se anima algún invitan un día a un mariscado. Bueno, vamos todos ao Esclavo, pero antes temos que pasar por a joyería para Sí. poñernos ben guapos e levar joyas. Claro, é para joyas mirar ahora. como a ti. Joyas. É para mirar ahora, claro. Menuda joyas, menuda. Eres unha joya. Sigue Eres. co santoral. Pois mira, xa para rematar temos a Santa Julita. Santa Julita. Sí. Que se fixaron a Santa desde pequena. Ou Desde sería pequena. enana, ao mellor, Santa Non, Julita. baixiña. Porque senón sería Santa Julia. Eu pensei que só había Santa Julia, pois sí, aí Santa Santa Julia, Julita. Santa Julita. Seguramente teño algunha amiga no Facebook que se chame así. Bueno, pois un saludo para Julias e para Julitas. Pois Pa felicitamos. como era San Benón e San Quirico. E Santicón. Pero non hai ningún santo como a xente hoxe. Non é San Antonio, nin San Pepe, nin nada. Non, son todos Non así. hai, non hai. Bueno, se hai algún que nos chame, pero en principio, non, santos hai moitos, e santiñas moitas máis, Sí. Vai xa os sí. do ceo a patadas. Ai, por Dios. Bueno, se ademais é feira, non? É feira, sí. Oye, bo día. Inda que faga calor, a xente que se anime a comer o pulpo. Porque Pois o pulpo, claro. inda que faga calor, está bo. Home. Un vasiño de ribeiros que non poidan beber alcohol. Os que non poidan beber auga tamén. É que a auga din que é mala co pulpo. Sí. Bueno, Din que sí, que é mala co pulpo. eu, en fin, non che son moito de auga, pero desde pequeno, co pulpo non se pode comer auga porque hinchache na barriga. E me cago, a ver se me vai comer o pulpo por dentro. Non? Entón, claro, cando se pode méteselle viño, cando hai que conducir, méteselle unha cola, non vou decir marcas, non nos pagan nada os da Pepsi ni os da Coca. No. En fin, pero bueno, no, cada un que o tome como queira, pero bueno. E mira, pulpo- o importante é tomalo. Exactamente. Pois mira, como sabemos que che gusta a música, Sí, Radio pois Futura. estamos coitando aí a Radio Futura, Sí, señor, gracias, Héctor. Música dos meus tempos, mozos. Oye, como será Escuela de Calor. que cando eu tiña unha edad así, bueno, que era xoven, escoitaba unha canción 2 ou 3 veces e quedábame na cabeza. Ahora escoito estas piadas, con perdón dos que lle gusto o reggaetón, pero É que son todas iguais. menuda mierda. Eso, eu podo escoitala 40 veces. Bueno, quédome co estribillo, non? Despacito, pero Un pouco máis. O mellor o meu cerebro está gastado ou é selectivo. Bueno, quen sabe, pero ahora van a decir xa están estas bellas glorias falando a música dos 80, a música dos 90. Eso é o mellor que houbo. Creo que bueno, para min algunha é do pa 2000 tamén, algunha sorprendía, pero esas dúas épocas foron estupendas. De feito, hai un detalle dun chaval que, bueno, que casi podía ser meu fillo. Unha vez veu comigo no meu coche, pois hai moita variedade de música, non? Entonces, quixo poñer un CD destos del. E puxo, en canto sonou a primeira canción, dixo, saca eso de aí que xo tiro por a ventana. Dixo, pois eso que tes tú e tal. Digo, chaval, vouche poñer música como é de vida. Dos teus anos, carroza e tal. E puxenlle música que si queres un día traigo de variada grandísimos desta, sí. éxitos de bueno, pues dos 80, dos 90, de todos de estes grupos buenísimos que había, Model Talking. E o tío quedou flipando, dixo, tesme que gravar un CD, non se pode piratear, que
Ben, en fin, baixala de internet, que é o mismo. Estos que aparecen no ordenador, ti estás co ordenador e de Sí. repente dis, caramba, Ábreseche. que pasa aquí? Que teño aquí? Pero bueno, non descarguedes, comprar. Non, hai que comprar. Por suposto que sí, e despois ir a concertos, que iso é o máis importante do mundo. Eso sí. Aí é onde o artista se gana o Ademais, acaba de recordarme Héctor que os LPs volven a estar de moda. pan. Sí. Sí, Pues mira. e hai algúns que... Os discos que grandes, probable- Héctor. Sí, sí. Os vinilos. Mm, Dios mío, con aquel ruido que facían as agullas. de 33, sí, señor. Aparte ese sonido, cando Sí. empezabas, Sí, que escoitabas como empezaba o estallaba, disco. pues. Sí, Estaba crujiente. Sí. casi como eu, mi madriña. Llevas, Marta, hai que te lavar o do torbellino, polo menos. Polo menos, non, senón eu creo que unha botella de vino Sansón todos solucionamos. Sansón, Eso que lle daba a xente para estar forte, non? déixate de trapalladas. Tómalle unha copa de ervas ou de Tes licor café. razón, o de licor café. Ai. En fin. Tamén algún día escoitaremos a canción de Licor do Negro Café de Dama Tumbá. Eso era un himno. Facían un homenaxe ao licor café. Sí, sí A partir que me destas sona. horas é estupendo para tomar unha copiña de licor, non Non, estaría mal. non tomedes licor, que depois poñes os de tráfico aí na rotonda e caídes como moscas. Pensei que había que darlles tamén Hai que un ter traguiño cuidado, tal. Non, hai que ter moito cuidado. Os días de feira poñense estes días que Sí. fai calor, subes o alcohol á cabeza enseguida. Pero eso só se pode tomar cando un está na casa ou cando Eso non sí. vai coller o coche. Sí, cando vai ir a pé. Por exemplo. Pois, tes moitas cousas que contarnos hoxe, non? Tiñes aí unha historia para reflexionar. Tiña unha historia aquí dun matrimonio, agora, por desgracia, os matrimonios, pois, a maioría non duran o que tiñan que durar, non? Bueno, eu que sei, os tempos cambian e a xente agora, pois, non sei, perdeus un pouco tal, pero aqueles matrimonios que había antes, que duraban toda a vida, non? Tiña unha historiña que encontrei en internet dunha parexa que levaban casados 60 anos, non? Entonces, bueno, pues para estar tanto tempo xuntos, para convivir xuntos, tuveron que ser honestos e sinceros entre eles, non? Así que, bueno, pues eles eran así daquela maneira, compartiron todo, non tiñan secretos entre eles. Bueno, casi non tiñan secretos, non? Porque a muller guardou unha caixa de zapatos no armario e pideulle ao marido que non a abrira, que nin siquiera lle preguntara por ela nunca. E o home, pois prácticamente nunca pensou na caixa durante eses 60 anos de matrimonio. Hasta que un día xa cando eran velliños a muller pois puxose moi enferma e o médico díxolle que non ia vivir moito tempo máis. Entonces, mentres trataba de resolver asuntos que tiña pendientes e tal, díxolle ao marido, tráeme a caixa aquela de zapatos que teño guardada no armario. E o marido pois levoulle a caixa e dixo, bueno, pois hoxe vas a ver o que hai dentro. Entonces aquel home puñéronse os ollos abertos de par en par cando abreu a caixa e había 95.000 pesetas daquela. Caramba. Casi 100.000 pesetas. E dúas muñecas de ganchillo nunha esquina, nunha caixiña máis pequena. Entonces dixolle, mira, cando estábamos casados, miña abuela díxome que o secreto dun matrimonio feliz era non discutir nunca. E eu dixeme, pero como podo facer eso? E ela díxome que se algunha vez me enfadaba contigo, debíame calar e texer unha... Dice texer? Creo que sí. Tecer, sí. unha boneca. Teño que tratar de perfeccionar o meu galego, senón eu xe Eu tamén. digo calquera cousa. Eu tamén que o mato cada día. Entonces o home, pois, como veuse moito, non? Porque só había dúas bonecas. E entonces díxolle, bueno, isto é increíble, non? Porque por o que vexo, só te enfadaches conmigo dúas veces en 60 anos. E ela dixolle, bueno, non é do todo certo, pero bueno, dixo, mira, e logo o dos cartos, porque a ver, o das bonecas, cada vez que te enfadabas comigo, vale, te xiches dúas, pero e os cartos, e dixo ela, mira, os cartos son das muñecas que fun vendendo durante estes 60 anos. Mi madriña. O sea que enfados hainos todos os días, o importante Sí. é, non sei, controlalos ou saber perdonar. Eu creo que vivimos nun mundo que vai moi acelerado, se ao mellor tuveramos un poquinho máis de calma e de paciencia e falar as cousas, pois irían as cousas de outra forma, pero agora sabes que non hai tempo, non hai que atender o feiro, e o Instagram, e facer a comida, etcétera, etcétera, non é? Traballar e logo non ten tempo para falar. Efectivamente. E andamos enfadados a todas horas. Estresámonos e agora pois co rollo do WhatsApp xa nin nos falamos, bueno, en fin. Hasta discutimos por WhatsApp. Sí, aparte Claro, un ao lado do outro. son unhas
cabros, dice, cabritos grandes estos do WhatsApp, Sí, porque se che sí, poñen sí. as caras estas típicas de enfadado, que hasta hai un que bota fume polas ventas. Oh, e ese debe estar Eu enfadadísimo. cando poño eso, cuidado. Temos que estar atentos, Héctor, Bueno. por si nos manda un mensaxe con un destes así. Eu Sí. pensei que solamente era de color, o de color Hai un vermello. roxo, Sí. hai un vermello e hai outro que é enfadado tamén, pero con normal e pois está un que bota fume. Se xa hai que está enfadado, Eu poño sempre o de miño, este que ten así a mirada en plan... Non sabes o que pode pasar. Eu o que uso moito é o que pensa, ese que pon o dedo así no papo, no mentón, pensando. Así. ¿No? Bo, Que andar facendo? E poño yo o bonequiño de... Eu xa non o poño porque, como saben a xente que xa non penso, pa que? Diga, anda, non gastes nese muñeco, anda. Pa que imos pensar, xa hai quen pense por nós. É verdad. Polo menos en como jodernos. Eso parece. Sempre ten que haber algún pensando neso. E bueno, xa que hai xente que pensan en nós desa maneira, hai un anuncio que di que Hacienda somos todos. Sí, de diferente maneira. Pero... Sí, uns máis que outros, non? Madre mía, como está o tema ese agora quente, co tema de Messi, de Ronaldo, dos políticos, isto é espectacular. Que pasa que, a ver, eu creo que tampouco se pode fiar moito de certas cousas, porque hoxe tal e como está o tema do periodismo e de que calquera pode entrar nunha páxina e escribir o que lle dé a gana, pois tamén habrá xente que escriba sin saber o que escribe, e claro, corre un bulo, e a ver, porque a ver, eso tamén había que sabelo, se efectivamente son as cousas así ou non son. Eu, antes de xudgar a nadie, pois mira, para eso está a xusticia e tal, pero bueno, creaste a opinión, a ver, hai xente que dice, tú pagas 1.000 euros de Hacienda do que ves ganando os teus 1.000 ou 1.200 que ganas ao ano, e pagas 1.000 euros. O Ronaldo e o Messi, que ganan millóns e millóns, pagan un 5%. Bueno, non sei se realmente é así ou non, pero bueno. Que queres que che diga? Eu fuxo do país. Eu fuxo do país para non pensar, para non contar. Por eso son de letras, sabes? Sí, bueno. Si me... Eu tamén fuxiría. Marcha a México. Se me tocara un euro millones desas, fuxiría. Eu tamén. Marcharía para saber. Que nos estás poñendo aí? Home, claro, para ir nun caso así podemos fuxir e ir a México, non? É unha ranchera, que guai. Claro, claro. Qué bonito. Soy el aventurero, el mundo me importa poco. Cuando una mujer me gusta a pesar de todo. Me gustan las altas y las chaparritas, las flacas, las gordas y las chiquititas, igual que a mí. solteras y viudas y divorciaditas. Me encantan las chatas y caras bonitas. Y por eso digo así cantando con mi canción: yo soy el aventurero, puritito corazón, verdad de Dios que sí, compadrito. Échele que suene, Homero. Sí, señor. Sí, señor. Dice, perdón, para nada. No, para no, nada. pero, oye. Acabas de lanzar un currículum así, enriba da mesa. Preciosa canción. Encantan as rancheras. México é un dos sitios que teño moita gana de ir. De feito, invitaronme, bueno, unha persona, non sei se a conoces, María, que é do Irixo e de Baxín, María, que, bueno, aínda que está en México, tamén vive aquí en Carballiño, ten aquí un chalet e tal. Bueno, temos así unha amistad, xa se va moi ben con meu pai e tal, tenme invitado a ir alá. Home, non quixera morrer sin ir, porque tenme contado cousas e realmente faiche ver a través das súas palabras que ten que ser un sitio precioso. E despois, ainda encima, escoitando estas maravillas de rancheras. Isto sí que é música. A ver, que reggaetón nin que 8 cuartos, home. Onde este unha ranchera bonita. Que se quite o iso, resto. A ver, que vale, que son un carroza, amigos. Que seguramente, señora, usted que está facendo xantar dirá, ves, pero, a ver, habrá xente que coincide comigo, habrá xente que non. Pero rancheras é unha música preciosa. De feito, aí tes a, que en paz descanse, Rocío Dúrcal, que non sei, pero tú meteste en internet a mirar e ao mellor ten máis de 500 cancións. E todas preciosas, porque eu creo que Rocío Dúrcal é a típica artista que non fixo unha canción mala, non? Porque hai artistas que ao mellor teñen un super éxito e de repente teñen unha canción que é un truño que non hai por onde coller, que diste, pero como te atreves a poñer eso no disco, por favor? Pero ela, mira que teño oído cancións delas e son todas bonitas. Como di Héctor, que a querían moito en México. Buah. Ademais, unha española que triunfou cantando rancheras. La señora, sí, señor.
igual que María Dolores Pradera. Si, bueno, xa me pilla un pouco máis, María Dolores xa me pilla un pouco menos, o sea, conocina menos e sei quen era e tal, pero Rocío Dúrcal medramos con ela, non? Eu recordo que falábamos o outro día das casetes e tal, Dios mío, cando salira unha casete que eu creo que, si digo cal é, a xente fais unha imagen visual na memoria que era Rocío Dúrcal, 15 grandes éxitos rancheras, e era, levaba un vestido azul precioso, un vestido destos de mexicana, e bueno, aí estaba Del Palomo, como era a outra... Pois é das máis conocidas La de Me Gustas Mucho. Me Gustas Mucho, bueno, por todas favor, claro. Eran 15 cancións. Eu regalaranme unha cinta e tocou a cinta hasta que rompeu. Gastouse de tanto poñela, sabes? O sea que, bueno, sí, inmensa. Compositor Juan Gabriel, da maior parte das cancións. Tamén parte do éxito, tamén, Sí, moi boa, a verdade que sí. E aparte, ese momento máxico no cal rompías a cinta, collías celo, pegabas o resto da cinta, Sí. e volvía a funcionar. Nunca fixen eso. Oh, No? por Dios, pois eso era o invento da historia. Poñaslle un pouquiño de celo, Sí. o que pasa é que te cargabas un pouco da canción, claro. Ibas cortando pouquiño a pouco, Pois nunca facías fixen. aí un empate, e o mellor estaba cantando, veis, Héctor dos meus, estaba cantando unha canción destas, sempre era na canción que te gustaba. Claro, porque era a que Aí máis veces está. poñías. Xusto. E dabaslle para atrás co bolígrafo. Xusto. Mima. Ai, facías un ejercicio de muñeca tremendo. Jolín. E chegaba ali o punto da canción que te gustaba e saltaba. Sí. Esa pasaba a outra estrofa. Bueno, Éramos MacGyvers de pequenos. aprendín outra cousa máis. Pois non sabía eu eso, mira que son arjalleiro, pero bueno. Sí, sí. E funcionaba. Sí, señor. Pois, falando de argallar, e falando de bo gusto musical, todas as semanas traesnos Sí. música seleccionada. Traevos, teño un montón delas aí en mente, iremos poñendo pouco a pouco. Pero hoxe traevos unha cousa, aproveitando que hoxe é feira. Pulpo, traes pulpo. A ver, o pulpo non sona, o pulpo Bueno, é para comer, bueno. pero trouxe unha cousa, porque, a ver, cando é día de feira, sabes que o Carballiño enchese de xentiña dos povos, non? Sí. Que ven, bueno, pues, xente maior que non saca moito coche, a veces deixa o mal estacionado porque non hai sitio, e porque, bueno, xente que non pode andar moito e vai coas bolsiñas, e estaciona onde pode, bueno, e a veces pois pasa que ven por aí o Ledo ou calquera, collen a grúa e levan o coche, non? Menuda sorpresa, verdad? Levan o coche, estaba Marta facendo unha foto. Ai, pues, Que va? Levan o coche a grúa a casi todo o mundo, porque hai xente que inda que aparque mal non lle suele levar. A ver, isto non é unha crítica a nadie, porque isto dirán, xa está o Campos metendo... Non chama, non é verdad. Esta é unha canción dun grupo que son asturianos, o mellor os ointes non teñen nin idea, ni nunca oíron falar deles. Chámanse La Cirigüeña. E é un grupo que fai versións, igual que os gandules, de cancións moi conocidas, moi coñecidas e moi famosas. Eles fan a súa propia versión. Cantan en asturiano, que é un idioma precioso, igual que o galego, así que ao mellor algunha palabriña non nos sona, pero sí que a vamos unir. E esta é unha versión dunha famosa ou da máis famosa canción do Fari, que falaba dun torito. Sí, Bueno, por Dios. pois esta con ese ritmo, pero fálanos do coche do alcalde. Non ten nada que ver co torito, pero ten que ver que me gustou a min e quero lle poñer os ointes. A ver como sona. Por favor. Lleven aquel que hay en la acera, que se lleven aquel en doble fila, pero el coche del alcalde que naís de luto, que te para donde quiera, el coche y el chofer, si no fuera que tienen una zona reservada y tuvieran 2 horas como todos para aparcar, seguro que el problema lo deben solucionar.
Bueno, pois xa ves que cousiñas Tremendos. A ver, a min isto encanta, de verdade. Teño na casa no ordenador unha gran colección de cancións destas. Algunhas ao mellor a xente non lle gustan tanto, porque incluso teño do que che falaba antes de Quim Barreiros. O que pasa, claro, están en portugués e moitas cousas non llas pillas. Eu, bueno, pois tuve a sorte de traballar entre eles aí no AVE, agora de feito onde estou traballando tamén hai moitos, entonces a poder de estar ao lado deles empezas a entender e pillas todo. E a verdade é que se o entendes, partes esta caixa escoitando o que fan. Algún día poñeremos algo entendible. Claro que sí. Pois Estános facendo Héctor coa mao adiós, como que temos Sí. que marchar. Que falamos, moito falamos, Héctor. por que será? Por que será? De Bueno, verdad. pois marchamos. Moitísimas grazas por estar unha vez máis connosco. Nada, gracias a vos deixamos algo para outro día. Vale, porque ainda temos cousas, Sí, hombre, tamén fai falta. Señores ointes, disfruten da feira, pásenlo ben, hidrátense moito e póñanse á sombra, que gracias a Dios por aquí hai castiñeiros e eucaliptos. E non se mancar. E mimosas. Millorar mimosas. Millorar mimosas. Un saludiño, hasta o próximo viernes. Pero pueden bloquear la ciudad entera para hacer una entrega de premios. Pero el coche del alcalde, que nadie de luto, que te para donde quiera, el coche y el chofer, si no fuera que